Bon día, benvidos, benvidas. Nesta época nada mellor que un conto de Nadal. Ese cadro, o conto de Nadal máis coñecido, é o que escribiu Charles Dickens hai máis de 150 anos. E que fala do señor Scrooge. O señor Scrooge era un vello en corpo e alma. Oh, que tal? Bos días. Benvidas e benvidos a este concerto de Nadal. O próximo domingo, o día 13, será un concerto aberto para todo o público. E a Banda Municipal de Música de Santiago de Compostela e eu mesma estaremos encantados de recibirlles ali, no Teatro Principal. Apuren, que non sei se quedarán moitos convites. E eu creo, na miña modesta opinión, que paga a pena escoitar esta historia con palabras e con música. Vémonos ao domingo. O señor Scrooge perdera a alegría en algún momento da súa vida, pero pouco lle importaba, porque total tiña cartos. En estes tempos nos que pensamos que os cartos dan a felicidade, compre que lembremos o que lle aconteceu ao señor Scrooge un Nadal de hai moitos, moitos anos.